muchas gracias por estar aquí. No, sobre esto se apaga mi. No quisimos estar reunidos en pleno. Estamos falando que nesta legislatura levamos 52.165 iniciativas parlamentarias que, se lóxicamente, se tramitan a través de pleno, pero tamén de comisións, con máis de 90 sesións das comisións permanentes, o que hai que engadir as comisións non permanentes, como a que se está a celebrar hoxe da revitalización demográfica ou o que tivemos tamén en casi medio centenar de reunións da ponencia conxunta para a reforma da Compañía da Radio e Televisión de Galicia. Ao final, nós somos, con diferencia, o Parlamento do Estado español que máis traballa, polo menos en dedicación horaria. Estamos falando de 707 horas en total, cando no mesmo período outros parlamentos, como o seguinte en horas de reunión, o catalán, 440. Isto é bon porque moitas veces se ten dito que o Parlamento debe ser o centro da vida política e, desde logo, este Parlamento xa é valorable, si desempeña ben esa función de, en a súa actividade de control ou de legislación, o que sí é certo é que por adicación non falla. Estamos aquí, como ven vostedes, vivindo a legislatura con moita diferencia máis intensa nesta Cámara, tanto en adicación temporal como en número de preguntas e iniciativas de control de toda a historia do Parlamento, que, como saben vostedes, xa está pola 7ª legislatura, é dicir, está celebrando o seu 30 aniversario.